Hoxe presentamos o gato Schrödinger. Primeiro, empezaremos falando de Erwin Schrödinger. Foi un físico teórico austriaco e un dos pais da mecánica cuántica que tamén chegou a dar clase e gañou o Premio Nobel da Física en 1933. Por outra banda, falaremos sobre as superposicións que estudaba Erwin e dan introdución ao experimento que fixo. A superposición di que unha partícula cuántica pode existir en varios estados á vez ata que se realiza unha medición. Imaxina unha caixa pechada. Dentro hai un gato e un mecanismo con veleno. Ese mecanismo depende dun átomo radioactivo. Se o átomo se desintegra, libera o veneno e o gato morre. Se non, o gato vive. Segundo a física cuántica, antes de ollar dentro, o átomo está en dous estados diferentes, desintegrado e non desintegrado. Iso significa que o gato está vivo e morto ao mesmo tempo, polo menos ata que abrimos a caixa. Cando observamos, o sistema colapsa e só vemos unha realidade: o gato vive ou o gato morre. Schrödinger inventou este experimento para amosar o extraño que é a mecánica cuántica, non para torturar os gatos. No mundo cuántico, as cousas poden existir en varios estados á vez, ata que alguén as observa. Cantas cousas están en dous estados agora mesmo e non o sabemos? Moitas grazas por ver.